nos da xente, nada máis, é o único que pido. Tenga agora a palabra a señora Potón, a vostede tampouco lle pedimos opinión. Tenga a palabra o señor Fajardo. Bueno, señora Potón, deixemos a tarde en paz. Señor Fajardo, tenga a palabra. Bueno, a verdade é que o que menos pensaba é que o pouco enseñar ao señor Román utilizase aquí o afrontamento histórico la Xellera para decir que eu toco de oídas, son de Xellera, pero coñezco la línea Fraga perfectamente, por lo tanto, debería usted ter cuidado con as cosas que dicen. Primero, eu detecto en la Nica que paseo por ali que hai unha alarma social. Non hai veciño de la Nica que non me pare preocupado por o aliñamento da sustentación de corrente. De tanto que é así, que o que vostede non explica é que non pase pola Fraga non significa que non se poda fazer polo outro lado, que o que estamos plantexando, e que non hai ningún informe técnico, e se existe, poño encima da mesa, que diga que iso non sea posible, salvo por unha cuestión económica. Pero mira, le ven vostedes hoxe aquí todo o día mentindo. Todos os portavoces do Partido Popular suben aí e empezan a mentir como cosacos. Lle vou a dar un dato. Di vostede que afecta solamente esa proposta de bombeiro a 6 carballos. Mire, ese é onde se colocan os postes, pero as servidumes de baixo do tendido afectan a todos os carballos. E vostedes, se é tan interesante e visita tanto esos entornos, dígame un solo espacio. Xa non lle digo de toda Galicia, digo lle do 10, onde exista unha liña de alta tensión por encima de Masamore que baixo hai árboles, dígame, un solo. Si é capaz de decir, non existe, porque iso non é así, porque a realidade é que por onde pasa a liña por debaixo tamén se cortan os árboles. Non nos conte aquí películas, por certo, vostedes saben como a mí que o que hoxe dixo aquí está grabado e que, polo tanto, vostedes terá que explicar aos seus veciños cal é a súa decisión. E a súa decisión, unha vez máis, e é a primeira vez que lle chaman a orden dende a mesa, foi defender as multinacionais antes que os veciños. Foi tan belixerante vostedes que foi capaz de deixar que os chamaran a orden, porque vostedes están a salario das multinacionais. No Partido Popular e nos gobernos non mandan os veciños ou que, en teoría, representan os veciños, sino que son as multinacionais que les deciden o futuro do seu entorno. E vostedes serán responsables de que se acabe con unha parte da historia de la Lín, porque aí, nesa Fraga, hai unha parte da historia de la Lín. É absolutamente inaceptable que continuemos co espolio da destrución do noso entorno natural. Cando xa non queda nada, cando xa non quede nada, poderemos trazar por calquera sitio as nosas líneas de alta tensión. Pero agora, que apenas temos espacios como ese que conservar, que no conxunto de Galicia se poden contar por centos e non son demasiados, non me dé recibo que vostedes aquí antepoñan o interés económico que outro. Poñan encima da mesa o informe real, o informe que determina a diferencia de custe entre que esa línea vaya pola carretera ou que vaya por encima dos carballos. Poñan ese informe que é o que vostedes defenden. Seguramente despois veremos como se fan campañas por parte do Partido Popular con grandes recursos económicos que virán seguramente de aqueles que se aforraron cartos con decisións políticas que van en contra da maioría social. 6 carballos onde están os postes, por debaixo, todos os que están na servidume, e non engane a xente. Cando os corten, irei con vostedes e recordarei 6 carballos, 6 carballos, recordarei. Señor Fajardo, moitas gracias.